imos continuar e xa comentei algunha cousa sobre Carme Rodríguez, que nos vai obviamente, nos vai a ilustrar sobre a súa propia experiencia na composición para cinema. Ela é compositora, orquestradora e arranxista. Fixo este grau de composición en músicas contemporáneas na Escola TAI de Artes e Espectáculos de Madrid. Tuvo matrícula de honra ao graduarse e tamén incidentalmente exerce actividades formativas na Universidade de Alfonso X, non? Comenteivos que era compositora de bandas sonoras para longametraxes, para series, para documentais, series de ficción e que son habitualmente pezas con distribución en festivais de todos os ámbitos e todos os níveis. Ela refire Lume, do ano 25, por tanto, o último traballo, que ainda non saiu, vai ir a HBO, a RTP, a Radio Televisión Portuguesa e a Televisión de Galicia. Prefiro condenarme, que é a película da que eu son autor e que se vai estrear o día 22, en cinemas, e o 21 aquí en Cine Europa, e antes, no Festival Internacional de Cine Europeo de Sevilla, o día 9, A Rabia, de Alberto Díaz, no 22, podíamos seguir enumerando pelis e traballos para pelis ou series, e tamén como orquestradora e arranxista en traballos para a Radio Televisión Española, fundamentalmente, non para concursos ou para outras persoas que vayan, digo, concursos musicais, estes concursos musicais que hai tantos. Sí, xusto, en Televisión Española ese foi o caso. Supoña que era un pouco isto. E, traballo tamén en colaboración con equipos de outros compositores. Eu coido que obras túas, non sei se agora o recordo mal, foron estreadas pola Sinfónica de Coruña, por exemplo, non? Sí, pola Sinfónica de Galicia, pola Real Filarmonía de Galicia. E pola Real Filarmonía, no auditorio. E que tamén fixeches asistencia técnico-musical para películas que ahora mesmo se van a estrear, como Salve María, non? De Marc Coll, que foi a Seminci, precisamente da que falábamos, ahora mesmo está en cine. Como coincidencia e ese azar xeneroso que sempre acontece, eu coñecina no Concerto das Letras Galegas do ano 22, pasando unha calor terrible no Barco de Valdeorras, que estaba dedicado a Florencio Delgado Gurriarán, o poeta exiliado en México, e escoitei unha serie de... realmente era unha composición, con un ensamble, non? Unha composición encargada polo Consello da Cultura Galega. E quedei completamente fascinada. Tamén era un día que te move a fascinación, non digo que non, porque, claro, entre as letras galegas, a festa, e que despois todo o barco estaba convertido nunha taberna constante que nos iban convidando a través das casas cando pasamos a Corgomo, o pobo de Florencio Delgado Gurriarán. E entón, cando comecei a traballar no meu seguinte proxecto, que foi tamén no ano 22, cando comecei un pouco en serio a preocuparme por Prefiro condenarme, pensei nela xa como para a composición da música. E coido que falamos en Madrid, que encontrámonos ali, para cando falamos desto, e aceptou, e xa veredes se tedes oportunidade que banda son vai ter Prefiro condenarme. De verdade, digo en serio, digo moi en serio. Eu sempre, en todos os meus traballos cinematográficos, sempre incorporei música original. En todas as miñas pelis. Santa Liberdade foi Manolo Rodeiro, é música contemporánea. Santa Liberdade foi Manolo Rodeiro, El Liste, producido a Lister en Nación, Mercedes Peón, na Cicatriz Branca, que pasa na cidade de Buenos Aires nos anos 50, a Berrábade, o jazz, e nesta Carme Rodríguez. Mesmo en mediametraxes como Manuel María, Paulino Pereiro, outro compositor contemporáneo. Por lo tanto, non é algo que para min no cine é unha materia nuclear, que acompaña as persoaxes, que crea atmósferas e que, desde logo, dalle tamén un perfil moi específico a cada unha dos meus traballos neste caso. Por tanto, agradezolle moito que teña aceptado naquela ocasión e
e que o filme chegase a bon porto de momento, non? Porque sabedes que ás veces o cine, como acabamos de ver, no caso de Cruz Risco, hai moita película inacabada na historia, sobre todo das pequenas cinematografías, como é o caso da cinematografía galega, ainda que pode haber momentos máis altos e máis baixos. Bueno, creo que con isto pasamos a escoitar a Carmen, agora que chegou a Lebredo, que é un gran especialista non só en Carmen, sino en toda a súa familia, como a familia musical, e cando queiras, Carmen, eu vou para baixo tamén para escoitarte, podes comenzar. Bueno, moitas gracias. En primeiro lugar, dar tamén as grazas ao Conxénero, en especial a Margarita por convidarme aquí. Eu vou recoller un pouco o testemunho que me deixou o meu compañeiro Xaime en dous asuntos. Principalmente, en avisar dende o comezo de que esta non é unha exposición en ton académico, senón o foi a súa, según as súas palabras, menos o será a miña. É algo que tamén eu considero, neste caso, un valor engadido, porque eu falo disto que non deixa de ser a miña perspectiva absolutamente persoal sobre o que é a música de cine. Falo en festivais de música, falo en universidades, falo para ESO, incluso falo para rapaces de 9 ou 10 anos, non? Quizáis non como cineastas, pero sí como espectadoras. A min dame a sensación de que particularmente o cine, particularmente as bandas sonoras, son un asunto que como espectadoras nos democratiza a todas. Ao final non somos tan diferentes en canto a como reaccionamos a esta música e tampouco debemos ser diferentes cando alguén non la ven contar, non? E outro asunto no que tamén recollo ese testemunho é no uso dunha palabra que, lamentablemente, por razóns de importancia, está bastante no día a día das nosas profesións, que é a invisibilización. Eu quixen chamarlle a esta charla Compoñer para audiovisual e os efectos invisibles por dous motivos. O primeiro é pois que eu estou segura de que non vou facervos un exame, pero se vos fixera, se vos fixera un test para que recoñecese desas bandas sonoras máis importantes da historia, estou segura de que a maioría de vos pasaríades con boa nota. Claro, iso non é un asunto casual. Eso non é que simplemente teñades boa memoria ou máis memoria que os demais. Iso é produto da historia das bandas sonoras, da evolución da técnica cinematográfica e, por tanto, tamén da evolución da técnica musical en canto a narrativa cinematográfica. É cuestión, consecuencia directa de décadas e décadas e décadas de prácticas, de intentos de transformar algo extramusical nun asunto tan abstracto para moita xente, especialmente non músicos, como pode ser a música, non? Todos eses intentos de levar a emoción á imaxe e todos eses intentos de levar a emoción á música non é casual. E o que vos vedes cando vades ao cine non é casual. E como vos sentides e como iso nos une a todas as espectadoras dunha sala, tampouco é, non? O outro asunto no que hai efectos invisíveis ou polo menos persoas invisíveis é, por suposto, a ausencia absoluta de mirada feminina que hai nun departamento como pode ser a música. Tamén dedicaremos un pedaciño a falar dese tema. O meu obxectivo con esta charla é que saiades de aquí sabendo ou apreciando quizáis un pouquiño máis a importancia que ten realmente a música para contar un relato cinematográfico. E tamén que saibades quizáis dar un nome ou dous máis á saída de compositoras de cine que quizáis hoxe, agora mesmo, non coñecedes, pero nuns minutos, pois agardo que sí. E con iso comezamos. Vamos a volver a esa primeira parte dos efectos invisibles. Cando falo da evolución do cine, da historia, do cinema, estamos falando de 100 anos deses intentos de traer a emoción a música de cine. Vou vos poñer un claro exemplo. En todas as escenas e os clips que imos ver, tamén quero avisar, por suposto estamos falando do canon das bandas sonoras, é dicir, lamentablemente da industria de Hollywood e da industria americana, que é a que pon un pouco as normas de como funciona isto. Non porque teñamos que replicalo, nin porque teñamos que imitalo, pódese facer cine dende a disidencia, pódese facer bandas sonoras dende aquí de Galicia, polo menos eso espero pola conta que me trae, pero pódese facer e débese conocer tamén cal é o canon, sobre todo se nos interesa acabar con el dende dentro. Entón, o
o que vades oír non son necesariamente as mellores bandas sonoras da historia. Algúnas son boas para o meu gusto, outras non o son tanto, pero sí amosan que esta evolución, que estes efectos, que estes códigos que se levan creando 100 anos prácticamente, teñen o seu efecto en calquera que se senta nunha sala de cine. E imos ver un exemplo práctico para comezar con isto. Estas dúas películas separan moitísimas décadas. Teñen cousas en común, está claro, pero tamén teñen moitas diferenzas. Esas diferenzas son consecuencia de todos estes estudos, de todos estes intentos prácticos e teóricos de transmitir un relato cinematográfico en forma musical. Pero isto non é algo propio do cine, realmente. Isto lévase facendo toda a vida. A música é un arte abstracto, sobre todo para os que non son músicos. É un arte que dá a sensación de que non pode ou non sabe comunicar tanto ou de forma tan certeira como as palabras, pero realmente en toda a historia da música sempre houbo persoas dedicadas a estudar como a emoción afecta nun plano musical e como se pode trasladar aos paradigmas musicais cos que nos traballamos. No mundo clásico era Platón, que falaba na súa República de como certas escalas, certos grupos de sons se reaccionaban coas súas famosas paixóns da alma, non? Iso converteuse na Idade Media, tamén se falaban, neste caso non de escalas, senón de modos gregorianos, que é algo parecido, e tamén de como se relacionaba con eses sentimentos e co que se quería expresar. O barroco foi un punto de inflexión interesantísimo neste estudo porque a teoría dos afectos fixo grandes avances moi profundos e que, de feito, a maioría nos chegan, bueno, moitos deles nos chegan a día de hoxe, que son moi interesantes, sobre, de novo, como a música, como certos tipos de música xa o estaban asociando a paradigmas moi concretos, diferentes planos musicais, como podían afectarnos, de que xeito podían afectar as nosas emocións. E iso recuperou o romanticismo, os séculos XVIII, XIX, incluso a última parte do romanticismo, cos diferentes nacionalismos, polo menos en Europa, donde a música programática, que era aquela que, de base, de definición, era unha música que ia pouco a pouco contando unha narrativa, explicando unha narrativa, poñía en práctica todo isto e incluso aprendía a imitar os sons da natureza, os sons da vida cotiá. Todos estes intentos de imitar a vida tamén foron, de algún xeito, colocándose nun plano moi interesante para que despois, no século XX, como herdeira de todos estes estudos, o cine mudo, paradóxicamente, inventase a banda sonora. Foi alrededor do 1895 cando estas experimentacións cos inicios do cinema dos irmáns Lumière xa contiñan unha referencia de banda sonora. Neste caso era un pianista que se sentaba a improvisar en algúns casos, en outros moitos se sentaba cun libro diante que lle ia dicindo o que debía tocar cada vez que saía unha escea de terror, unha escea de amor, unha escea, non? Eran as famosas guías que xa se escribían entón neses anos, como o Motion Picture Moods, por exemplo, de Ernest Levy. Foi un asunto no que moi directamente se representou esa relación entre unha emoción e unha peza musical. Os pianistas pasaban a páxina 22 cada vez que querían unha música que lles tratara un tema específico, non? Entón, xa neste punto, eles sabían como afectaba a música o discurso cinematográfico. Tamén había outro papel aquí, que era o papel do explicador. Era unha persoa que iba contando o que iba pasando na película e aquí tamén había un plano sonoro moi interesante, porque esta persoa iba utilizando pequenos instrumentos, o son da súa propia voz, para imitar os sons que agora formarían parte dunha banda sonora, co sonido ambiente e co diseño sonoro. Entón, xa existía unha banda sonora, aínda que nun xeito no que agora non nos resulta familiar entón.
E tamén había un motivo práctico para poñer música neste momento. E isto é algo curioso, porque agora, aínda que pensemos que facer cine ten moito glamour moitas veces, tamén a música se usa de xeito práctico. Moitas veces. Temos, por suposto, unha intención artística con ela, unha intención narrativa, por suposto, de transmitir a mensaxe desa película ou desa, bueno, da representación cinematográfica que sexa. Pero tamén moitas veces nos moven a certas músicas os motivos prácticos. En este caso era que os proxectores facían un ruido terrorífico e as imaxes estaban comezando a unirse unhas con outras nunha serie de catastróficas desdichas. Os compositores, neste caso os pianistas e os creadores desas películas, pois querían manter a súa audiencia relativamente entretida para que non se dese conta deses pequenos erros que aínda había nun cine tan incipiente como desta época. Foi en 1908 cando surxiu a que se coñece como primeira banda sonora orixinal. Foi unha creación dun compositor clásico, de tradición clásica, e veredes tamén que o resultado soa moi clásico. Quizás Camille Saint-Saëns non aplicara todos estes recursos que xa aplicaran os seus compañeiros antes. Esta foi a banda sonora del asesinato del Duque de Guisa. Son algunhas das primeiras experimentacións dunha banda sonora como tal. En este caso, era unha formación pequena a que Camille Saint-Saëns utilizou para esta película, con cordas, piano e incluso utilizou un órgano. Pero xa vedes que era unha tradición moi clásica. A evolución desta historia das bandas sonoras está íntimamente ligada, como non podía ser de outro xeito, aos avances técnicos da propia arte cinematográfica. A primeira película sonora en 1927, que foi El cantor de jazz, pois foi realmente un punto tamén de inflexión para que a banda sonora tivese, pois, bueno, pois certo efecto máis alá do que se coñecía ata entón. E pouco despois, en 1933, considérase que foi a primeira banda sonora realmente orquestral, seguindo os pasos e levando un pouquiño máis alá do que fixera Camille Saint-Saëns pois 25 anos antes. Esta foi a peli de King Kong, de Max Steiner. Música de Max Steiner. Bueno, utilizouse unha gran banda sonora, de novo, por dous motivos. Por un motivo estético, por un motivo artístico, que era pois o de expoñer realmente como podía a música levar estas imaxes a un seguinte plano, e outra vez por un motivo técnico, por un motivo funcional, para enganar un pouquiño o espectador, porque pretendían que King Kong fose unha peli que dese medo, e sen música a peli non dá ningún tipo de medo, incluso dá algo de risa. Entón, como non lles estaba saindo moi ben ese asunto, pedironlle a Max Steiner que por favor intentara facer isto. Arredor das décadas dos 40, 30, 40, 50, 60 incluso, a industria medrou moitísimo porque recibiu a moitísimos compositores educados na tradición clásica que viñan de Europa escapando das guerras como inmigrantes a Estados Unidos, que encontraron tamén nesa industria un momento que estaba en auxe, un momento importantísimo no que poder pois explorar esta técnica cinematográfica. De aquí conservamos destas décadas, conservamos algunha das bandas sonoras máis impresionantes da historia. Tamén é verdade que era un arte en auxe, había tempo, había orquestras preparadas para elo e había presupostos enormes para que os compositores pudesen facer isto. É algo que claramente hoxe non temos, por desgracia, porque senón seguro que tamén o facíamos, pero nestes anos realmente a industria medrou moitísimo co aporte deses compositores.
Como vos dicía, as bandas sonoras medran tamén cos avances dos diferentes campos técnicos do son, e aínda que dende o comezo da súa historia, incluso ata o día de hoxe, a maior parte das bandas sonoras teñen un fundamento amplamente orquestral. É verdade que nos anos 50, 60, 70, outros estilos foron apropiándose tamén dese discurso cinematográfico. O jazz ou as cancións que nese momento eran populares apareceron nas primeiras películas. Huckleberry friend, Moon River, and me. Nos agora todo isto o vemos coa normalidade coa que se debe ver, non? Porque estamos fartas de escoitar este tipo de música nas pelis, pero isto non foi así sempre. Tampouco o foi no caso dos novos instrumentos que apareceron dende os anos 70. Nos anos 70 a música vive un cambio increíble baseado na aparición dos instrumentos electrónicos. Neste momento os compositores, claro, para eles era a vanguardia maior que podían imaginar, construir todos estes sons dende cero, dende unha máquina que ocupaba, pois mira, tranquilamente a área desta parede, eran os sintetizadores de entón. Eu agora os meus sintetizadores podo ter todos os que queira nun ordenador así, ou seja que tede en conta que os avances técnicos verdadeiramente son importantes. En este caso, como digo, esa era a vanguardia. Era unha declaración de intencións, era un movimento artístico utilizar os instrumentos electrónicos nas películas dos anos 70. Hoxe, isto é algo que chegou ata os nosos días, realmente. Hai un grandísimo número de bandas sonoras que, ademais da información propiamente orquestral, tamén teñen moitísima información de música electrónica, de instrumentos electrónicos creados artificialmente con sintetizadores, pero, bueno, si hai unha pequena diferencia entre os motivos duns e os motivos doutros. Entón, como vos digo, era un asunto meramente artístico, e hoxe, moitas veces, utilizamos instrumentos electrónicos porque non nos queda outra, porque non temos tempo e non temos cartos para contratar a músicos reais. Entón, realmente, esa sobreproducción que estamos vivindo agora de contido audiovisual, que moitas veces está feito pois cun cariño que non é o adecuado para levar adiante un proxecto artístico, tamén ten estas implicacións, non? E posiblemente non sería de extrañar que ese sexa un dos motivos polos que agora temos tantísima información electrónica nas bandas sonoras das películas, pero non era así nos anos 70. En definitiva, toda esta historia, toda esta evolución das bandas sonoras puxo encima da mesa uns códigos, unhas referencias, uns tópicos que xa estaban moi estruturados, que xa se levaban, os que xa se levaba dedicando tempo moitas décadas, e iso, simplificadamente, pois, resultou na industria en máis e mellores bandas de son e un aprendizaxe que chega ata os nosos días. A maior parte das cousas que aprendimos neste momento as seguimos utilizando hoxe. E pode ser, quizáis, unha decisión fácil en moitos casos, repetir o que sabemos que funciona. Ás veces podese facer e ás veces non se debe facer. As dúas cousas son, dende logo, compatibles. Pero agora sabemos o que funciona tamén porque o público nos lo dixo. O público comunicóunolo en algún momento, e sobre isto falaremos un pouco máis tarde.
Agora mesmo eu sei que se necesito facer unha banda sonora en 5 minutos, teño que facer unha banda sonora de terror, sei que teño que utilizar sons incómodos, agudos, chirriantes, afilados, que den sensación de coitelos, como en Psicosis, non? Sei tamén, por exemplo, que se quero tratar unha escena romántica, pois debería utilizar saltos grandes de notas, intervalos grandes, con cordas longas e bonitas melodías na parte superior, nos registros superiores das cordas, non? E iso a veces volve a darnos escenas como estas nas que parece que 40 ou 50 ou 60 ou 20 anos non son nada. Bueno, hai 40 anos de distancia entre esas dúas películas e quizáis non tanta distancia musicalmente falando. De novo, estes efectos, estes códigos están aquí para que os utilicemos ou non baixo as nosas circunstancias e baixo o noso criterio. Pero, bueno, é información que pode aproveitarse. Tamén sabemos, como vos conto, todo o mundo sabe cal é a música dos espías, por exemplo, non? Ti pensas nun espía, sabes que música leva por detrás, non? Pensamos no cine de aventuras, no cine de superheroínas e superhéroes, sabemos que claramente o que vai a sonar son metais e percusións. En todos os xéneros cinematográficos realmente isto vese e pálpase de xeito moi directo, pero é verdade que hai un xénero en particular que moitas veces é o da comedia, pero sobre todo é o da animación, no que as técnicas que se desenvolveron a comezos do século XX, moi comezos do século XX, siguen vixentes a día de hoxe. Case hai 100 anos de diferencia moitas veces entre dúas bandas sonoras e os códigos, as referencias, as técnicas son moitas veces tan similares como esta. Este asunto da sincronización que se chamou Mickey Mouse no seu momento sigue sendo algo que funciona. Iso é o verdadeiramente importante que temos que sacar en claro disto. Pódese facer música de cine diferente? Por suposto, e débese. Pero o público leva décadas dicíndonos que isto gústenos ou non. É o que funciona. E moitas veces esa é unha información que podemos ter en conta. E outra cousa importante para ter en conta non é casualidade que estes efectos invisibles teñan pois unha relación directa coa emoción dun espectador dunha sala de cine. Isto ven, como vos contaba, de toda esta historia que levamos vendo, de como eses estudos, eses intentos, pois deron os seus frutos e foron xerando cousas coas que quedarnos, non? E que repetir. Pero tamén hai outros asuntos, os que quixen chamar un xogo de luces e sombras, que falan de dous conceptos de percepción, especialmente, aínda que haberá moitos máis, non son docta no asunto, pero que sí que os compositores nos gusta utilizar esa realidade porque
cando falo de luces e sombras refírome a esa percepción, a ocultar, a ensinar, a esconder, a dar un pouquiño, pero quizás non todo, a xogar cos tempos e xogar coa percepción do espectador para transmitir de xeito moito máis certeiro pois a música das nosas compositoras. Non? O primeiro dos conceptos é o principio de mera exposición, tamén coñecido como principio de familiaridade. Este é un asunto do que se falou moito nos anos 60, publicaronse bastantes estudos e bastantes libros ao respecto, pero é verdade que xa partía de investigacións que se fixeran no século XIX, é dicir, non é un asunto recente, ni moitísimo menos. O principio de mera exposición é un concepto acerca da percepción que nos di que imos desenvolver unha preferencia maior por aquilo que vimos máis veces. É dicir, algo tan sinxelo como que nos gusta o que coñecemos. Gústanos o que vimos moitas veces, en este caso, o que escoitamos moitas veces. Isto ten un efecto moi interesante na banda sonora, non? Realmente ten un efecto incluso maior cando isto está ocorrendo, pero ti non te das conta. O efecto subconsciente deste principio de mera exposición é algo de moitísimo valor para as compositoras, basicamente porque, e isto está comprobado realmente, non é ningún segredo que os cineastas fan encuestas ao público sobre o que lles gusta, o que lles funciona e o que non. Isto está realmente comprobado. Os temas preferidos musicais das bandas sonoras pola audiencia son os que máis se repiten durante as películas. Ti podes poñerte creativa a facer un tema que sae solo nunha secuencia, pero se o repites moitas máis veces, posiblemente teña un efecto maior no público, non? E incluso isto pode utilizarse de xeito lixeiramente enganoso no noso traballo cando ensinamos parcialmente unha música e o espectador non se está dando conta de que ya estamos ensinando, de que a está escoitando. Logo escoita na que cree que é a primeira vez e xa para entón comezou a desenvolver esa preferencia hacia esa música. Ensinámoslle un pouquiño, ocultámoslle o demais, xogamos coa súa percepción e xogamos tamén coas súas expectativas. O equilibrio da expectativa é un asunto de vital importancia para escribir música para cine. E nisto tamén somos moi sinxelas como espectadoras, porque sempre nos gusta algo que satisface as nosas expectativas. Creamos unha expectativa subconscientemente, non a propósito, por suposto, se a vemos resolta, ímolo preferir. Pero isto volve a ter unha segunda parte, non? Volve a ser un arma de doble filo. Nós podemos crear unha expectativa e logo rompela para incomodar o espectador. Isto é algo que podemos utilizar sempre ao noso favor, a veces a favor do espectador e a veces en contra do espectador. Xerar ese balance de cumprir ou non cumprir unha expectativa é algo que mantén moitísimo a atención e que aumenta moitísimo tamén a emoción xerada no noso público. En definitiva, somos moi simples como espectadoras. E isto, de novo, como vos contaba ao principio, democratízanos a todos. Todas somos iguais, a todos nos gusta o que xa coñecemos e o que sabemos como vai rematar. Entón, estes dous principios son puntos a ter tamén en conta, ademais de todos os efectos invisibles pois herdados da tradición musical das bandas sonoras. Todo isto non deixa de ser un preámbulo a sabemos realmente de que xeitos pode afectar a música, non? Pero as funcións que a música ten foron moi diferentes tamén durante esta historia. Antes contábamos que había moitas funcións relativas á practicidade, moitas funcións relativas a un criterio artístico, non? Pero todo isto ensínanos que as funcións das bandas sonoras son estas e moitísimas máis. Que a importancia das bandas sonoras é de vital trascendencia para desenvolver un relato cinematográfico. A música non deixa de ser algo que está íntimamente sempre ligado coas imaxes e a tal debe responder. Nunca pode ser un axente que se mova de xeito independente, non? A música pode intensificar as emocións dun personaxe, pode contarnos o que o personaxe non pode, pero a música si o fai. Pode anticipar cousas que van a pasar. A música moitas veces danos pistas sobre o que vai a pasar e nós, de algún xeito subconsciente, o vamos intuindo, pero realmente a imaxe aínda non nos lo dixo. Pode acompañar os personaxes, pode acompañar incluso os seus movementos. E se están correctamente sincronizados, música e movimento, xa vistes que ten un efecto realmente moi directo na nosa percepción. Tamén a música estrutura. Este é un dos asuntos quizás máis prácticos. A continuidade entre escenas, a continuidade entre tempos, entre localizacións xeográficas, non?
é de vital importancia o uso da música para que realmente todo iso teña sentido. E moitas veces outro asunto práctico realmente é quizáis levantar unha escena que non saiu de todo ben a nivel imaxe, non? Iso siguen sendo asuntos prácticos que se facían nos anos 20, pero que tamén se fan agora. A música tamén nos localiza, vai nos levar a un punto xeográfico concreto, vai nos levar a un tempo histórico concreto, se sabemos de que xeito representalo musicalmente. En definitiva, ambienta, crea atmósferas que nos van movendo polos diferentes estados dos personaxes, que nos van movendo polas diferentes localizacións da película. E si é moi importante que a música teña unha identidade propia, unha identidade que sempre vaya moi parella, íntimamente ligada á identidade que teñen as imaxes. E isto é importante, non podemos facer calquera música para calquera peli. Cada peli ten o seu discurso, ten as súas imaxes, ten a súa simboloxía, pero a música realmente é un axente con moitas funcións dentro do relato cinematográfico e tamén é unha creación da que hai que desprenderse. Isto adiantábalo un pouco hai uns minutos e refírome a isto en que moitas veces se nos esquece que tanto o cine como a música son actos comunicativos. Como tal, parten de nós que somos as emisoras, pero teñen que chegar aos receptores, que é o público. Cando ti creas unha música, neste caso, que ten que ir moi parella, ligada íntimamente ás imaxes e o discurso, a narración cinematográfica, ti falo sabendo que o último bastión o último elo desa cadea vai ser o público, e vai ser o público o que che diga se realmente isto funcionouche ou non che funcionou, non? Entón, é importante saber desprenderse destas bandas sonoras ou en xeral da creación musical, sabendo que o que ten aquí a última palabra é o público. En función tamén do público é como se vai movendo ese canon do que antes vos falaba. Moitas veces as creadoras das pelis, as directoras ou produtoras, especialmente as directoras e guionistas, levan anos desenvolvendo unha película intentando que saia á luz. Nós as compositoras chegamos a este proceso bastante despois, pero normalmente con tempo suficiente para que esas reunións, esos primeiros bocetos poidan estar baseados na lectura do guión, é dicir, na información puramente narrativa e puramente de trama que hai ali, non? Antes de ver ningunha imaxe, xa temos que ter, paradóxicamente, non, unha conexión coas imaxes que logo veremos, aínda que vos teño que dicir que do guión á película final hai moitos cambios en absolutamente todos os proxectos e Marga, ti saberá, non? Nestes primeiros bocetos empezamos a esquematizar quizáis os temas e antes pois era algo que tiña bastante, bueno, quizáis o vemos agora de forma algo nostálxica porque tiña bastante glamour como se facía antes. So, we could have a little kind of windy thing before the cut, which would lead the cut. Well, that's why E.T. turns... When John Williams saw E.T., you know, he was really happy with the film. And I can tell when John's happy with the film because we don't have a lot of musical discussions. You know, he already has themes running through his mind. Just so you know, we added a lot of stars at the beginning of the movie before the camera pans down to the forest. And I remember that I left him alone. And one day he called me, he said, I want to play you some of the stuff on the piano. I remember him coming to my office at that time when I played him some themes for E.T., 2 themes, the main flying theme and a secondary theme. And I'm pleased to say I remember him liking them immediately. And we eventually get into this key with this one. I loved it. It was great. Bueno, dende logo ten encanto. Sinto comunicarvos que agora mesmo non son tan especiais eses primeiros momentos, porque agora dependemos moitísimo das maquetas. As maquetas son, basicamente, músicas referenciais que teñen todo o contido musical instaurado, pero que están feitas con instrumentos virtuais. Realmente, os avances dos que antes falábamos, pois introducindo novos xéneros, introducindo novas técnicas ou novos instrumentos, agora realmente sigue tendo valor. Os avances técnicos implican que agora mesmo a música de maqueta, a música feita con instrumentos virtuais, teña un parecido coa realidade realmente sorprendente. Entón, por unha parte,
na miña experiencia polo menos, é algo positivo, porque a directora non ten que confiar tanto na túa palabra, senón que escoita unha versión bastante similar ao que vai escoitar ao final. E iso xera realmente un movimento nesa comunicación entre directora e compositora que ten que ser constante. Pero é verdade que tamén ten outra parte negativa, que moitas veces a música referencial que unha directora ten en mente, incluso coa que xa se fai a primeira montaxe, música preexistente, xoga un papel demasiado fundamental nas expectativas desa directora. Moitas veces agora nesa comunicación perdeuse un pouco a confianza nata que tiña unha parte do equipo no saber facer artístico doutra parte do equipo. E agora, pois, bueno, ten as súas ventaxas, as súas desventaxas, e o mundo no que nos toca vivir e no que nos toca escribir bandas sonoras. And with that, I'd actually like to go back and play the entire scene again. And the whole Ese era realmente o compositor da serie Gambito de Dama. Estaba no seu estudo coa súa sesión de Logic aberta, ensinando, pois, nalgún caso o director da serie e tamén a calquera que o queira ver. Tamén estamos moito máis cerca de saber como funciona iso, pois como era o resultado desa maqueta xa moi cercana ao sonido final. Cando temos a sorte, o tempo e os cartos, sobre todo, para tratar con músicos, aparte de ser unha experiencia intensa e fermosísima para unha compositora, poder outorgar esa humanidade, non? O discurso cinematográfico, o discurso musical que ti creaches nun papel e que nun principio eran ideas, pero agora estará tocando unha persoa, estálle dando esas respiracións, estálle dando esos matices de humanidade. Cando isto se pode facer, despois das maquetas, cando están aprobadas polos responsables en xeral, directoras e moitas veces produtores tamén, realízase unha labor de orquestración e de maquetación de partituras, que non deixa de ser levar unha idea musical máis ou menos complexa á realidade do que pode tocar unha orquestra ou, no caso que sexa, a formación para que se este escribindo. Despois de facer esas partituras, chegase ao proceso da grabación, que é un asunto moi intenso, no que te encerras unhas cantas horas con xente que grava varias bandas sonoras diarias. Sobre todo faise así con orquestas que están especializadas en facer bandas sonoras de algunhas zonas de Europa, é a donde solemos ir. Bueno, realmente é unha experiencia moi importante, na que moitas veces tamén é verdade necesitas unha adaptabilidade importante porque as cousas moitas veces non saen como querías. Do mesmo xeito que dende o teu guión, cando chegaches a montaxe, as cousas moitas veces non saíron como ti querías, tampouco pasa na música, non? Cando te atopas diante dun músico que realmente che está dando unha realidade coa que ti non contemplabas nese momento, non? Entón, necesita un período de adaptabilidade bastante importante. Yeah, the horns need to be an octave lower. It takes away from the trumpet. Now we have the volume. Yeah. Woodwinds, are they clean enough? I think so. I mean, a couple more. You still want the horns down then, or Yeah, I think we're going to have the horns down. down the It takes away from when the trumpet's coming. It sounds beautiful. Yeah. Neste caso parecía máis tranquilo do que é normalmente. Normalmente é un traballo verdadeiramente intenso. O resultado non é ás veces tan satisfactorio, moitas veces as tomas non saen, o tempo non chega, estánche cobrando unha barbaridade por cada minuto que ti pasas ali, quizás con 100 músicos diante de ti cos que tes, dende logo, unha responsabilidade artística importante, non? Despois deste momento da grabación,
é un dos poucos momentos nos que quizáis nós as compositoras temos un pouco de contacto co mundo exterior e co resto de persoas deste mundo, porque é verdade que o noso traballo pode ser moi solitario moitas veces, pero no ámbito da mestura, por suposto das mesturas finais dunha película, si precisamos a outros profesionais, precisamos enxeñeiras de son e precisamos persoas que se dediquen simplemente á mestura, porque é un asunto que ten vital importancia de novo para que a mensaxe da música chegue o máis cercano posible o teu ideal. Non? A mestura non deixa de ser facer un puzzle con todas as pistas que conseguiches gravar con eses músicos ou con todas as pistas que conseguiches extraer da túa sesión de librerías virtuais, non? De instrumentos virtuais. Nunha mestura créanse espazos artificiais entre instrumentos que están colocados no mesmo plano, xenéranse volúmenes diferentes, xenéranse movimentos diferentes e tamén se coloca o foco nun sitio ou noutro dependendo de onde queiramos ir. É realmente unha labor super minuciosa e super importante que precisamos para que a música chegue. E a mestura final, pois, é o mesmo, colocar cada cousa no seu lugar, darlle a cada cousa o seu plano, pero coa música xa completa, engadindo aquí o resto de elementos dunha banda de son. O sonido ambiente, o diseño de sonido, os diálogos, etc. Non? O obxectivo sempre é intentar que cada cousa estea no seu lugar. E como comentaba ao principio desta charla, hai cousas que non están no seu lugar. Unha desas cousas é a presenza feminina, a presenza da mirada feminina neste departamento. Sobre isto, pois, bueno, eu podo vos contar historias e historias que non deixan de ser a miña perspectiva persoal e a miña experiencia persoal como muller compositora. Se vos interesa, logo vos las conto, hai algunhas máis desagradables e outras menos desagradables, non? Pero, en xeral, é verdade que é un asunto do que parece que non te podes escapar. Moitas veces queres levantarte, sentarte no teu estudo, simplemente poñerte a traballar e que nada disto che afecte, non? Pero esa non é a nosa realidade. As cifras están aínda moi lonxe do deseado. En xeral, as mulleres representan un 37% do total de profesionais na longametraxe. Son datos de 2023 en España. E é verdade, e iso temos que dicilo, que hai anos non era así. Hai anos estábamos aínda moitísimo peor. Pero é que parece que como conseguimos un pouquiño, agora temos que volver ao noso cuarto do que non deberíamos ter salido nunca, porque xa conseguimos un 37%. E quizáis iso non é o adecuado. Pasa algo incluso peor no meu departamento. Lamentablemente, estamos aínda nun 12%. E de novo, temos que alegrarnos, porque se multiplicou nos últimos anos hai, pois, 5, 6, 7 anos, eu aínda estábamos investigando, pois, debeu de ser cando eu estaba rematando de estudar, a cifra era do 0,1%. O sea, o 0,1%, que é, basicamente, nada. Non? O sea, basicamente nada. Entón, sí, pois temos que alegrarnos de que agora estemos nun 12%, pero de verdade un 12% é suficiente nun departamento como a música. A miña reflexión máis importante, que eu considero máis importante, e que para min tamén é máis importante como compositora, é o que nos estamos perdendo como espectadoras. Simplemente iso. Non? Un canon que se leva facendo 100 anos só baixo a mirada masculina, quizáis se perderon cousas polo camiño. Non? Quizáis agora mesmo hai nenas que non saben que poden dedicarse a isto, porque eu cando tiña 15 anos non sabía que podía dedicarme a isto. Eu descubrino porque atopei unha unidade de referente cando tiña 18 e foi, pois, de casualidade antes de mandar a solicitude de carreira que quería estudiar despois de selectividade. Porque senón igual nin chego e me poño a estudar outra cousa. Non? A creación deses referentes é algo de vital importancia porque como espectadoras, como persoas que consumimos arte, estamos perdendo a experiencia, a sensibilidade do 50% da población. E ata que ese 12 eu non vexa aí o circuliño ata metade, a min eu non me vou cansar de dicir isto. Non é suficiente un 37 e non é suficiente un 12. É verdade que nos últimos anos parece que se nos deu un pouquiño de cancha, non? Parece que se nos dixo, veña, aí tes, sal. Vimos a mulleres compositoras recollendo premios. Iso é así. Pero é que agora volven a estar esquecidas, volven a estar olvidadas traballando, e moitas delas volven a estar sen poder traballar, porque ninguén as contrata. É dicir, sí que se nos deu un pouquiño de cancha, sí que se empezou a falar diso, pero de repente a xente cansouse de falar diso e volvimos a un lugar de invisibilización e xa non están as mulleres compositoras tan presentes como estiveron hai uns anos. Parece que volvemos o de sempre, que xámonos un pouquiño, entonces dannos un pouquiño máis, e agora eles xa se cansaron, volveron ao canon inicial, volveron a súa andaina e nós seguimos pois intentando traballar.
Tamén o meu obxectivo que saía desde aquí, pois sabendo algún nome máis de mulleres compositoras. Todas elas teñen un papel fundamental, quizáis non no cine, na historia do cine, pero sí da historia que está por vir, e espero que aínda falten moitas máis. El proceso creativo desde el inicio se dividió, digamos, como en dos fases. En la primera fase fue Maite la que se encargó de componer lo que son las canciones, la música diegética, la que suena realmente en la peli y que son las canciones que cantan las chicas. Y yo entré a trabajar en coautoría con Maite en la música, digamos que es la música incidental, la banda sonora original de la peli. Compositora para medios audiovisuales, arreglista, programadora u orquestadora. Estas son algunas de las profesiones de Vanessa. Son tantas sus funciones que solo ella puede resumirlas. Pues mi trabajo consiste en un poco de todo, la verdad. Es una combinación de componer música para audiovisual y esto pues incluyendo cine, incluyendo televisión, alguna cosa incluso de videojuegos, haciendo también arreglos para música pop y producción musical. Después viene la de los arreglos, orquestaciones, programaciones en el ordenador para hacer que una maqueta en el ordenador suene como si fuera casi real. El trabajo incluye también hacer music editing, muchas veces pues coger piezas musicales y adaptarlas a una secuencia para que tenga sentido. There are many different ways of writing music and I applaud them all, but as you can probably see, I sit with a piano and I write at the piano, and I have to say it's, I think, the best way of writing music. Rather than having sounds come to me, they're in my head and I feel it's a very pure, simple, thoughtful way of writing music, which I thoroughly recommend. And the Oscar goes to Hildur Gudnadottir for Joker. This is the first Oscar nomination for Hildur Gudnadottir. E bueno, chegamos case ao remate desta charla, pero non quería irme sen darvos un apunte práctico de todo o que vos levo contado durante estes minutos. Toda a teoría espero que vos fose interesante, pero é verdade que se non o levamos a un plano práctico, isto parece que deixa de ter un pouquiño de sentido. Así que imos ver unha escena dúas veces. É importante ver esta escena dúas veces, porque a primeira vez ímola ver sen música, absolutamente desnuda de son, coa narración do contacontos, que agora vos explico. E a segunda vez ímola ver coa música definitiva que apareceu nesta curtametraxe. É unha curtametraxe que se chama Unha historia azul, é obra de Mónica Arnaz, de 2021. Foi un reto realmente para min antes de que eu comezase a facer series e pelis de longa metraxe, cando estaba centrada no mundo das curtas, porque é unha curta de 18 minutos nos que non hai un segundo de silencio. É un conto, é unha visión moi fantasiosa dunha historia que retrata a búsqueda da propia identidade a través dunha historia de amor ou desamor de dous personaxes, e realmente foi un reto compositivo moi grande. Bueno, é importante, creo, neste caso, ver a escena sen música e despois vela con música. Só dura 3 minutiños cada unha das visualizacións, así que, bueno, espero dende logo que a disfrutedes, espero que teña sentido, espero que poidades ver todo o que vos acabo de contar durante este tempo e a ver realmente cales son eses efectos invisíveis, a ver se agora xa non estamos tan cegas e os vemos un pouquiño máis. É a historia, Unha historia azul, a presentación do personaxe de La chica azul. La primera vez que ella visitó su casa, se sintió intrigada, especialmente por aquel curioso olor a recién pintado que parecía inundarlo todo.
Miró por todas partes, sin saber lo que estaba buscando. Observó su colección de hojas de otoño y encontró sus pinceles, pero ningún cuadro. Tumbados en su cama, hablaron sobre las cosas que más temían de ser adultos cuando aún eran niños. La primera vez que ella visitó su casa, jugaron una partida de dominó, el juego favorito de él, quien nuevamente prefirió repetir sus movimientos a ganar por sí mismo. Él nunca quería que ella desapareciera tras su puerta, pero ella seguía volviendo, convencida de que aún había algo allí que todavía no había encontrado. Mientras la primavera empezaba a surgir de entre la hierba, debatían sobre las formas de las nubes en lo alto de su colina favorita. Y en ese mismo lugar, ella intentaba encontrar de nuevo en él aquello tan distinto que le había fascinado la primera vez que se vieron. Pero él solo parecía interesado en seguir descubriendo lo que ella veía en aquellas figuras que surcaban el cielo. Aquel abril no dejó de llover ni un solo día. Sin embargo, ella siempre salía de casa sin paraguas, pues le gustaba comprar uno nuevo en cada ocasión y quedárselo como recuerdo de cada lluvia. Él nunca lo entendió, y cada día intentaba que se resguardase junto a él, pero nunca lo hizo. No quería que ninguna lluvia se sintiera olvidada. Por su 25 cumpleaños, ella le preparó un pastel. Además, le sorprendió con 16 regalos perfectamente envueltos, aunque solo le permitió abrir 15 de ellos. El último, según le dijo, esperaba no tener que dárselo nunca. La primera vez que ella visitó su casa, se sintió intrigada, especialmente por aquel curioso olor a recién pintado que parecía inundarlo todo. Miró por todas partes, sin saber lo que estaba buscando. Observó su colección de hojas de otoño y encontró sus pinceles, pero ningún cuadro. Tumbados en su cama, hablaron sobre las cosas que más temían de ser adultos cuando aún eran niños. La primera vez que ella visitó su casa, jugaron una partida de dominó, el juego favorito de él, quien nuevamente prefirió repetir sus movimientos a ganar por sí mismo. Él nunca quería que ella desapareciera tras su puerta, pero ella seguía volviendo, convencida de que aún había algo allí que todavía no había encontrado. Mientras la primavera empezaba a surgir de entre la hierba, debatían sobre las formas de las nubes en lo alto de su colina favorita. Y en ese mismo lugar, ella intentaba encontrar de nuevo en él aquello tan distinto que le había fascinado la primera vez que se vieron. Pero él solo parecía interesado en seguir descubriendo lo que ella veía en aquellas figuras que surcaban el cielo. Aquel abril no dejó de llover ni un solo día. Sin embargo, ella siempre salía de casa sin paraguas, pues le gustaba comprar uno nuevo en cada ocasión y quedárselo como recuerdo de cada lluvia. Él nunca lo entendió, y cada día intentaba que se resguardase junto a él,
pero nunca lo hizo. No quería que ninguna lluvia se sintiera olvidada. Por su 25 cumpleaños, ella le preparó un pastel. Además, le sorprendió con 16 regalos perfectamente envueltos, aunque solo le permitió abrir 15 de ellos. El último, según le dijo, esperaba no tener que dárselo nunca. Agora sí, isto foi todo. Moitas grazas a todas e todos. Por suposto, se tedes algunha pregunta, comentario, benvido. Non sei, sempre me dá como moito medo. Eu de pequena fui a un conservatorio, pero quedou aí estancado. É como que... O que dicías ti de ter un referente, non? De cativa que te anime a seguir por ese camiño. Nada, pois quería preguntarche un pouco, porque nos comentaches como un pouco, bueno, a mellor a miña sensación, a rasgos máis xerais, como é o proceso de elaboración ou a composición, entón era por preguntarche a mellor nun caso práctico teu de algunha composición que fixeras, como foi o proceso. Sí, realmente é verdade que cada... Bueno, en primeiro lugar, esa experiencia túa de ir ao conservatorio e que quede aí é compartida por moitas. Eu sei, non? Eu tamén fui ao conservatorio, estudei ata segundo de grado profesional de percusión e deixei no porque odiaba. Así de sinxelo, porque odiaba estar en riba dun escenario e odiaba tocar. Estivo iso perdido, desperdigado na miña mente ata que din coa composición moitos anos despois. Co cal, é verdade que o problema das referencias é un... Bueno, pois iso, é un problema que, como dicía antes, ten moito máis trasfondo do que parece. E un caso práctico, pois, bueno, é verdade que isto é algo bo e malo deste traballo, que cada proxecto é absolutamente diferente. Porque ti partes dunhas primeiras reunións que ás veces son cunha directora, ás veces son con produción, ás veces son tal... Hai moitos proxectos que se quedan no camiño, moitísimos. Eu firmei centos de cartas de compromiso, que é un papeliño que che fan firmar. Eu, Carmen Rodríguez, estou interesada en compoñer a banda sonora desta peli para ver se che dan axuda, se podes levar a cabo un proxecto. E a maioría desas cartas que asinei, realmente os proxectos non se chegaron a facer, quedaron aí, non? Entón, esa é unha realidade moi patente no noso día a día. Moitos outros proxectos pois escríbenche con meses de antelación para ver se te liches o guión e vanche dicindo pois rodamos en xullo, necesitamos a música en este momento. En outros procesos dinche, mira, para a semana que ven gustaríame, non sei, que estuveras todo listo, a montaxe está feita desde fai un mes, pero por algún motivo non che o enviamos ata agora, non? O sea, é verdade que os tempos do cine e de certas producións, sobre todo, poden chegar a ser moi caóticos. Somos un engranaxe moi grande, con moitísimos profesionais implicados. Si hai cousas en común, un resumo son esas que contei antes, non? Pero é un resumo realmente moi resumido, valga a redundancia. Cada proxecto é algo moi diferente, pero para min a parte máis importante dese proceso é sempre que podo, teño tempo e me dan tempo e recursos para poder facelo. Canto máis tempo e recursos me den para poder facelo, mellor sairá. Realmente é a realidade para min e tamén a realidade para eles, que son os que despois teñen que dar a cara por a peli, non? Sempre que teñamos tempo e recursos, para min o máis importante é compoñer a identidade sonora dunha película. É dicir, que esta película que fixen aquí non soe igual que esta. É verdade que moitas veces che dan referencias da túa propia música. Dicen, gustoume moito que fixeches nesta obra, pois gustaríame algo similar. Bueno, podes coller autorreferenciar, eso está claro, non? Coller ideas e inspiración da túa propia música, da música de moitos outros compositores. Pero é importante que cada peli, igual que ten un cartel que ti ves e dis, sei que peli é, porque está escrito, porque ves a imaxe, porque recoñeces o protagonista, non? Tamén pasa o mesmo coa música. Se ti escoitas a música e dis, vale, era desa peli, acórdome cando estaban nesa escena, é posiblemente porque a música estará ben feita, non? Pero é verdade que cada proxecto é un mundo, depende moitísimo das circunstancias de produción. Pois, bueno, ás veces son proxectos máis satisfactorios artísticamente, nos que te podes deleitar un pouquiño máis, e a veces, moitas veces, por desgracia, simplemente tes que tirar millas, porque isto tes lo que entregar e tes a un montón de persoas presionándote para elo. Entón, bueno, hai nos máis satisfactorios e menos, pero esa búsqueda de identidade é para min a parte máis importante do proceso.
podo fazer outra pregunta? Claro. Vale, falabas antes, claro, no proceso de mestura, que cando chega ao punto de valgando redundante tamén, misturar o que é a composición musical co deseño sonoro, co fólico, cos diálogos, nalgúnha ocasión resultou un pouco disonante, por exemplo, o deseño sonoro co que tiñas ti feito a nivel compositivo, e como se pode solucionar iso? Hai moitos proxectos nos que sí que ti como compositora podes prever que vai haber un diseño sonoro importante. Incluso é iso algo que se prevé ás veces desde o principio. Cando a directora che di, pois, é verdade que aquí queremos meter moito efecto porque o sonido ambiente aquí quedou moi guai rodado, entón, non, ese tipo de cousas. Hai momentos nos que sí é específico que ti saibas isto. Moitas veces podes estar en contacto coa persoa que se está encargando de son. El podeche pasar unha versión máis ou menos definitiva. Eu realmente non solemos traballar en composición con versións definitivas de nada. Traballamos cando aínda a cor non está feita, cando aínda o son non está feito, cando aínda gráficos, efectos especiais non están feitos. Traballamos con unha montaxe, que debería estar rematada ou en proceso de rematarse, finalmente traballamos coa rematada, en canto a montaxe, pero non en canto a moitos outros planos. Se é suficientemente importante e ti te interesas, é verdade que poñerte en contacto co departamento de son é importante para que os dous planos poidan convivir, non? Pero moitas veces é verdade que en mesturas finais eles saben realmente, tamén moitas veces os dires están moi metidos nese proceso e toman moitas decisións artísticas nese momento. Moitas veces din, aquí non me funciona tanto como está o diseño sonoro, ímolo baixar, ímolo cambiar, incluso ímos cambiar esta cousa aquí porque non funciona ben coa música, ímos lle dar un pouco máis a música. Ás veces, non sempre. Moitas outras veces, aquí prefiero que soen disparos, que soen pedradas, que soen tal, ímos baixar a música ao mínimo que case sexa imperceptible. Esas decisións artísticas realmente tamén están en son. E, bueno, ás veces temos certo marxe de maniobra nese momento para tomalas con eles, pero moitas outras veces non. Entón, non deixa de ser un asunto do final que está normalmente, pois depende de dirección e de produción. Boas, Carme. Eu quería que nos fixeras un pouco un spoiler. Como foi a busca de identidade sonora da peli de Marga que se vai estrenar? Contanos algo, porque só vimos o tráiler, que é unha pequena xoia. Sí. Pero fora disso... Vale, pois, bueno, vou contar a miña experiencia real e non é porque este Marga adiante, vale? Creo que o teñades en conta, que non quero que logo me chamen cousas. En xeral, traballar con Marga foi posiblemente dos traballos máis fáciles que fixen nunca. Foi un traballo con liberdade absoluta, que houbo que corrixir pouquísimo, e que incluso cando che pasa iso é verdade que che dá un pouco, isto pásame, se fose un home posiblemente non me pasaría, pero esta cousa de si non queren que corrixa isto igual é porque ven que está tan mal que nin siquiera me din nada, non? Isto, o síndrome da impostora sí que che ocorre tamén incluso cando non che piden correccións, é unha cousa que funciona increíble na mente, cando che as piden e cando non tamén. Neste caso, houbo moi poucas correccións. A nosa intención común, eu creo que dende esas primeiras conversas, era buscar unha identidade común a unha música de raíz tradicional que tamén Marga sabía que a mí me interesaba moito incluir nas miñas pezas, sobre todo cando escribo para música sinfónica, música de concerto, orquestas e demais. É dicir, buscar unha identidade que partise da raíz tradicional, pero facer unha combinación cun son un pouco industrial realmente, que tamén é unha parte importante da peli. É un son moitas veces incómodo, moitas veces amable. A min gustame falar de que é unha banda sonora por momentos cándida, incluso, por momentos melancólica, non? Pero que sí que ten un trasfondo tamén duro, rudo, máis que duro, rudo, desagradable, feito non, pois con intencións incómodas e industriais para xerar esa mezcla, non? Entón, bueno, esta é a miña perspectiva particular, pero ti podes dar a túa. Non, porque ao non ter ningunha mostra é máis difícil, non? Pero, bueno, como falta moi pouquiño para que escoitedes e tamén gravai facer a edición da banda sonora original, pois habrá posibilidade de que accedades ela por internet. Pero sí que o proceso foi deste xeito, porque a propia peli é así, non? Hai toda unha serie de materiais diversos que se van engarzando
con unha certa sororidade sempre, pero con unha certa densidade. Por exemplo, claro, hai esteas ficcionais, hai esteas documentais puras, hai arquivos, hai fotografía, hai toda unha serie de materiais diversos que teñen que construir unha obra e unha proposta. Entón, aí eu coido que nese sentido traballamos na mesma sintonía, por decirlo así, buscando a súa linguaxe. Foi tamén bastante doado para min, coa miña ignorancia terminolóxica, con que se pode ela mover, pero coido que debe de estar tan afeita a estes diferentes ámbitos e a estes diferentes modos de querer expresar o que necesitas con outra linguaxe, obviamente, que non houve en ningún momento, pode haber algún momento de ambigüedade ou pode haber algún momento de que despois, cando vemos as imaxes, sobre todo en montaxe ou en canto estás chegando ao final, varía tamén a túa propia percepción do que necesitas a nivel de banda son, pero, bueno, para mí foi realmente a parte da aprendizaxe deste elemento na peli, foi para min unha experiencia moi grata. Teño que dicirte así, e teño que dicirte porque está diante, claro. Se non diría volo a vos, pero é verdade que me parece que é un dos elementos, considero que é unha película, moi boa película, vista desde fora, non pensedes que son eu que estou agora como directora, senón eu vou a ver o cine e quedaría contenta de ter ido. E quedaría moi contenta da banda son, por lo tanto, é así, ben vistes. Bueno, pois se queredes podemos ver o tráiler. O tráiler está público, non? Iso non é segredo. Pois xa está. Bueno, para que os saibades, é verdade que na segunda parte do tráiler a música que aparece non é miña, non me quero atribuir, é de Mónica Denut, que foi unha performance que forma parte da propia película, vale? Entón, non me atribuo completamente, só a primeira metade. Hasta os 12 anos levei os apellidos de miña mai, Sagrario, Fra Domínguez. Non gardarei máis silencio. A vida de Sagrario, Maniños, 1939, desenvólvese na posguerra e na ditadura franquista. Tal unha nova Antígona, Sagrario sitúase fora das regras e reclama o dereito á lei non escrita. E reivindica, anda a desobediencia, o desexo, no fundo, a igualdade cas de arriba, que ninguén critica. Pero por que querías marchar a Francia? Te dixeron que non podes levar cativa a Francia. Ante condenar por abandono do fogar. Cando me chegou a demanda, el non pensou que había esa carta. Daquela como hoxe ninguén andaba a xeito co seu corpo. Eu non nacín para odiar. Por que habería eu de abandonar a vida, as miñas crianzas, a floración radiante do meu sexo, e escoller a caverna ou o inferno que se me ofrece? Quizáis pensedes que o que digo é terrível. Na verdade, o que calo é aínda peor. Ide e contádello a todo o mundo. Hai que ver a peli, eso está claro. E a música estará tamén en plataformas o día da estrela da peli, co cal tamén se poderá disfrutar de xeito independente. O sea que sí. Máis preguntas? Mira unha cousa, a min interesábame saber se, bueno, o filme de Margarita é documental, pero é híbrido, bueno, non ficción, podemos dicir, non? Que diferencias tes ti a hora de compoñer? Se vas facer algo para un documental ou para unha non ficción, que se vas facer algo para unha ficción, porque claro, obviamente esa presión sobre o real é diferente, non? Sí, é diferente, eu creo que no sentido de que tamén a música para o cine documental, dentro de que tampouco é o campo quizáis no que teña máis experiencia, pero sí que teño outras experiencias ademais desta e tamén moitas outras de ficción. É verdade que o asunto documental se trata dun xeito, con unha sensibilidade diferente, porque te achegas a esa historia dun xeito diferente. Entón, é un xénero no que eu creo que a propia peli adoita necesitar quizáis unha música menos presente, unha música
na que quepan menos fantasías, menos contido, menos densidades, non? E que intente achegarse a unha verdade que ti sentes dun xeito real moito máis que se fose unha ficción. Cando tes diante unha ficción de suspense, por exemplo, ti podes virte arriba, meter 1000 capas, porque o obxectivo é realmente emocionar e transmitir unha realidade que non está, que está ficcionada, que é unha realidade dunhos actores, dunha trama creada, non? Pero ese caso non é diferente, eses personaxes son reais, non? E esa trama é real. Entón, eu vexo dende ese punto, que a aproximación ao xénero documental sempre ten que ser moitísimo máis coidadosa para quizáis tratar con obxectos sonoros moito máis achegados a sensibilidade, ao pequeno, a cotidianeidade, non? Para transmitir e que realmente teña espazo suficiente a verdade que se está contando aí, non? Moitas veces, claro, nós como compositoras queremos meter un montón de música, queremos lucirnos tamén moitas veces en moitos proxectos e queremos facer o noso curro o mellor posible. Pero é que moitas veces o uso do silencio é unha das bandas sonoras máis impactantes que pode haber. Non? Utilizar ben as cousas pequenas, as cotidianeidades, os sons da realidade, esas cousas dunha sensibilidade moito máis achegada a un plano real. Non? Entón, penso que para mí, polo menos, esa é a principal diferenza. Que lle dirías ti a unha rapaza nova, por exemplo, que quisera dedicarse a isto? Onde lle aconsellarías estudar ou que lle aconsellarías facer? Primeiro, desexaríalle sorte, non? No asunto. Home, é verdade que non lle vou dicir que vai ser un camiño fácil, porque non o é. A verdade é esa. Eu, especialmente no caso das mulleres, pero tamén dos meus compañeiros homes cando estábamos estudando, realmente a composición, isto é algo que a min me dicían moito antes de que eu vise que era verdade. Non? A ti dicían, ti dicías, bueno, pois era verdade, pero non o palpabas realmente. Pero cando rematas de estudar e te posas a traballar nisto, ti sabes que o que a máis aguanta esa carreira de fondo, que é o arte en xeral e a música en particular, é o que ao final chega. Moitos compañeiros da miña carreira que estudaron comigo, que eran talentosísimos, pois decidiron irse por outro camiño, pois quizáis porque non quixeron expoñerse a esta paciencia constante que hai que ter. Hai que ter unha paciencia absolutamente constante. E hai que, moitas veces, hai épocas nas que tens que recordarte todos os días que quizáis non debes deixalo, non? Pero non é sinxelo, entón tampouco lle vendería unha cousa diferente. En canto a onde estudar, eso si me din conta que é absolutamente relativo. Eu estudei nunha facultade, nun centro artístico, porque por algún motivo nese momento considerei que ter un título universitario era preferible a estudar nun conservatorio, porque nesa época aínda estaba moi en dúbida se os títulos dos conservatorios eran títulos universitarios ou non. Entón, por ter un título universitario que quizáis me dera pé a un traballo futuro para o que se requerise, pois fume por aí. E tamén é verdade porque estaba en contacto con outras artes, con cinematografía moi directamente na facultade. Foi o motivo da miña elección de carreira, pero teño moitísimos compañeiros que estudaron en conservatorio, que fixeron a carreira superior de composición, moitísimos outros compañeiros que estudaron a carreira superior de calquera instrumento e despois se meteron en cursos de composición cun profesor particular, cun amigo que lles ensinaba, e moitísimos compañeiros de profesión que son absolutamente autodidactas. Absolutamente. No caso dos estudos, é verdade que cada vez ocorre, creo, en máis ámbitos, pero no caso da música ou da composición particularmente, a miña experiencia non é que eso teña un ámbito, ou seja, unha realidade, unha importancia real. É unha cuestión de paciencia, é unha cuestión de traballo constante, de non rendirse sempre que teñas posibilidades para elo. Moita xente non se rende porque quere, moita xente rendese porque non lle queda outra. Entón, é verdade que nese caso eu tamén tiven sorte de poder estar agora mesmo traballando e vivindo disto. Moita xente non pode dicir o mesmo, non? Entón, sempre intentar recibir esas inspiracións de todas as fontes posibles, consumir arte de moitos xeitos, intentar empaparse de todo iso e buscar unha identidade propia e un estilo propio, non necesariamente por diferenciarte con motivos ególatras dos demais, senón porque posiblemente ti tes un valor engadido como persoa, igual que o tes como compositora, non? E ti podes facer o que ti queres sen ter que copiar a outros, sen ter que... Non? Eu tamén pensaba que facendo a música que a mí me gusta facer non ia ter
cabida en moitos planos, porque sempre me movín entre a música sinfónica e a música de cine. E moitas veces na música sinfónica non lles caen ben a xente de cine e na música de cine non lles caen ben a xente sinfónica. Entón, eu non quería renunciar a ningún dos dous ámbitos. Incluso pois co resto das cousas do meu estilo, ese gusto pola música tradicional, por exemplo, a priori parece que non ten cabida, pero realmente se ti eres constante coa túa personalidade artística, quizáis si podes atopar ese oco e ter paciencia e intentar aguantar a carreira ata o final. Moitas gracias. Encantoume todo. Gracias.